Moi ben, boas tardes. Vamos a dar paso a iniciar este pleno extraordinario deste día 10 de febreiro, que sendo extraordinario, como ben saben, ten solamente 2 puntos que son os que vamos a tratar. En primeiro lugar, temos o expediente número 1/2025, ditame da proposta de adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Diputacións Provinciais de A Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. Para dar lectura do dictamen da Comisión, cedo a palabra ao señor secretario. Boas tardes. Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, ditaminouse favorablemente a aprobación deste convenio con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. En canto á proposta do Concelleiro de Emerxencia e Seguridade e Policía Local, di o seguinte: visto o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Deputación Provincial de Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais asinado o 30 de decembro de 2024 pola Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Deputación Provincial de Pontevedra, de conformidade co establecido no convenio de colaboración no que se establece a súa vixencia desde 1 de xaneiro de 2025 ata o 31 de decembro de 2027, así mesmo establécense as localizacións e funcións dos grupos de emerxencias supramunicipais, un deles na zona do Grove, e os efectivos que comporán os grupos, sendo no caso do Grove de 6 efectivos. E tamén se establece o financiamento do servicio correspóndelle á Xunta de Galicia, a Deputación Provincial de Pontevedra e ao Concello que se adhira a este convenio. A Xunta, a través da Dirección Xeral de Administración Local, aporta 7.875 euros. A Dirección Xeral de Defensa do Monte aporta 76.125 euros. A Diputación Provincial de Pontevedra, 64.000 euros e 12.000 euros por parte do Concello do Grove. E indícase o período subvencionable das actuacións realizadas, período comprendido entre 1 de xaneiro de 2025 e o 31 de decembro de 2027. De conformidade co indicado no convenio, esta entidade pode ter a condición de beneficiaria, dado que se atopa na situación de asumir os compromisos exixidos no convenio. Por todo iso, proponse que esta entidade local formalice a súa adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Diputación Provincial de Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais. Moi ben, moitas gracias. Pois como acaban de escoitar, temos en este primeiro punto o acordo para adherirnos ao convenio de colaboración para o GES, en este caso, un subGES que desde o ano pasado temos recoñecido por parte da Xunta de Galicia e a través destes convenios de emerxencias, e o que nos permite, pois, principalmente incrementar a financiación do grupo de emerxencias local de aquí do Grove e tamén ter a posibilidade de acceder ás liñas de subvencións que desde a Dirección Xeral de Emerxencias pois trasladan, aproban e propoñen ano a ano. De tal xeito que, igual que se fixo ano pasado, é un convenio para traer a pleno e por eso o traemos hoxe aquí. Así que abrimos un turno de intervención, señor Otero. Sí, ben, boas noites a todas e a todos. Nada, simplemente anunciar o noso voto favorable, alegrámonos de que, bueno, que se conseguise por fin o SUGES. Hai que seguir loitando polo GES, que é o importante, e polo menos, bueno, pues, ábreselle unha liña de axudas para material moi necesario para o servicio de emerxencias do noso Concello. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Como ben acaba de dicir, nós seguiremos solicitando ese GES porque entendemos que o Concello do Grove así o require e por as súas características así o necesita. Senor Noia. Sí, nos simplemente animar a que en vez de as 6 sexan 12 os que cubra a Xunta de Galicia. Non hai máis que, non teño moito máis que decir. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Leiva. Sí, nada, nós, por parte do Partido Popular, tamén vamos a apoiar, como non, esta medida, porque consideramos que é un avance para o tema este. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto número 1, expediente número 1/2025. Votos a favor.
Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a continuación ao expediente número 168/2019, relacionado co expediente número 4026/2024, ditame para a terceira aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal en adiante Pexón do Grove. Para dar lectura do ditamen da Comisión Informativa, ten a palabra o señor secretario. Comisión informativa celebrada no día de hoxe aprobouse con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a terceira aprobación provisional do Pexón do Grove. A continuación vou a dar lectura á proposta da alcaldía. Unha vez relaborado o documento do Plan Xeral de Ordenación Municipal mediante sistemas de información xeográfica e edición da documentación final do Pexón adaptada en todo o posible ás normas técnicas de planeamiento e, polo tanto, completada toda a documentación relativa ao mesmo, visto o informe técnico municipal e visto o informe xurídico que sinala o seguinte, vou facer un resumen porque é un pouco extenso. Unha vez subsanadas a totalidade das observacións formuladas nos diversos informes sectoriais ao Pexón e con carácter complementario aos anteriores informes de Secretaría de datas 5 de setembro de 2014, 23 de decembro de 2020 e 19 de maio de 2023 e cos antecedentes que figuran no mesmo, o informe refírese fundamentalmente a 3 puntos. Por un lado, a xustificación da posibilidade de someter o Plan Xeral de Ordenación Municipal a un terceiro trámite de aprobación provisional. En segundo lugar, o contido das modificacións introducidas respecto á anterior aprobación provisional. E, finalmente, en terceiro lugar, o informe favorable para a aprobación provisional do Pexón. En canto a primeira dos aspectos, a xustificación da posibilidade de someter o Pexón a un terceiro trámite de aprobación provisional, este ben reflexado nos apartados 12 e 13 do artigo 60 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia, a hora de regular as actuacións procedentes no procedimento de aprobación do Pexón, con posterioridade á finalización do trámite de información pública. E, en similar sentido, pronúnciase tamén os apartados 12 e 13 do artigo 144 do Decreto 143/2016. Polo tanto, nada impide, por tanto, que no caso de que se introduzcan modificacións no documento do Pexón por mor dos informes sectoriais emitidos, pode existir unha terceira aprobación provisional relativa ao documento modificado, senón que incluso esta interpretación máis razonable, dada a reducción da norma, xa que con carácter inmediatamente anterior a elevar o documento á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva, debe procederse a súa aprobación provisional polo Concello. Existe tamén unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de 28 de xullo de 2016 relativa, neste caso, ao Pexón da Coruña, en donde contemplase expresamente a posibilidade de asistencia de varias aprobacións provisionais. En canto ao segundo punto, o contido das modificacións introducidas no documento con respecto á anterior aprobación provisional do Pexón, estas modificacións abarcan a 3 tipos de motivos. En primeiro lugar, modificacións realizadas na documentación, tanto na memoria como nos planos, motivadas polos informes sectoriais de Portos de Galicia, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e da Dirección General de la Costa e el Mar del Estado. Dentro de, por unha banda, se abordan todas aquelas cuestións postas de manifesto no informe da Dirección General de la Costa e del Mar. En canto ao informe de Portos de Galicia de 24 de marzo de 2023, as correccións realizadas foron as relativas ás fichas dos catálogos, pasando de privada a pública e a correcta representación da zona do servicio do Porto de Meroxo. Asimismo, en resposta ao último informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de 28 de abril de 2023, as correccións derivadas no documento foron as que figuran no anexo á memoria xustificativa, que supuxo a aceptación de todas as observacións efectuadas por este organismo. Agás de clasificar como solo rústico de protección patrimonial o conxunto parroquial e o resto dos terrenos incluídos na delimitación do contorno de protección do Vic Adro Vello, excluíndos da delimitación do núcleo rural 10 San Vicente Igrexa. En canto ao segundo dos motivos destas modificacións, as correccións son correccións de erros advertidos polo propio Concello. Estes foron basicamente derivados da falla de inclusión nos planos de ordenación de alegacións aceptadas na fase de exposición pública e que non foron correctamente refletidas nos planos de ordenación. E, asimismo, tamén determinados erros derivados do proceso de conversión e adaptación dos planos do Plan Xeral do formato DWG
segundo o programa AutoCAD, ao formato de información xeográfica GIS. E o terceiro dos motivos son as correccións formais derivadas da adaptación ás normas técnicas de planeamento. Considerouse procedente contratar a edición do PEXON nun documento adaptado casi na súa integridade ás normas técnicas de planeamento, partindo da consideración de que o PEXON de Ogrove é o resultado dun longo e complexo proceso de elaboración e tramitación iniciado no ano 2011, no cal se ven mantendo desde a súa aprobación inicial a mesma estrutura formal concibida de acordo ás metodoloxías de traballo clásicas baseadas no debuxo, sobre as distintas bases cartográficas empregadas como forma de expresión gráfica das determinacións de ordenación proposta. Con esta adaptación do PEXON do Ogrove ás normas técnicas de planeamento, preténdese garantir a maior transparencia e lexibilidade das súas determinacións e facilitar a interoperabilidade da información xeográfica urbanística, o que, a súa vez, facilitará a súa aplicación, o seguimento da súa execución e a súa actualización cando esta sexa precisa. Para iso resulta imprescindible a reelaboración da documentación gráfica do PEXON, nomeadamente os planos de ordenación mediante sistemas de información xeográfica conforme establecido no artigo 6 destas normas, seguindo en todo canto resulte posible os criterios específicos para a súa elaboración establecidos nas citadas normas. Con base, o terceiro e último punto deste informe refírese ao informe favorable do PEXON para a súa aprobación provisional. Con base nas consideracións precedentes e unha vez subsanados as observacións dos organismos sectoriais, concretamente da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, infórmase favorablemente o documento final do PEXON por considerar que reúne as condicións tanto no que atinxe ao seu contido material como a integridade documental do documento, como, en fin, dos trámites precisos que permiten levar a cabo unha terceira e definitiva aprobación provisional con carácter previo á súa remisión á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, que é o órgano competente para a súa aprobación definitiva. Reseñar tamén que en data 6 de febreiro de 2025 a empresa encargada da última redacción do PEXON mandou unha adenda á documentación, un novo documento en donde se modifica a superficie mínima da parcela en solo do núcleo rural común, de xeito que se mantén en 750 metros cuadrados para os núcleos de San Vicente e Estonllo, reducíndose a 600 metros cuadrados en todos os demais. Con todo, a aprobación desta aprobación provisional corresponde ao Pleno, acordo que debe ser adoptado, ademais, pola maioría absoluta do número legal de membros da Corporación. Polo tanto, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, proceder a unha terceira aprobación provisional do documento do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Ogrove e, segundo, remitir o expediente completo para que, por parte da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia, previa solicitude de informe á Dirección General de la Costa y del Mar do Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, proceda a súa aprobación definitiva. Moi ben, moitas gracias. Como acaban de escoitar, traemos a este pleno extraordinario a aprobación para resumir do PEXON do Ogrove. Non é un documento que parte de cero, non é un pleno que parte de cero, concretamente esta é a terceira aprobación provisional e posiblemente non sexa a última, o gallá, pero posiblemente non sexa a derradeira aprobación provisional que traemos a este pleno. Por qué? Bueno, pois como ben saben e están informados, calquer cambio producido en calquera dos documentos do PEXON, porque o PEXON todos podemos conocer que o PEXON son a descripción dos planos, dos diferentes planos, do solo urbano e do solo rural, pero o PEXON é moito máis, desde a memoria dos informes de diferentes informes sectoriais dos diferentes organismos, desde toda a redacción das normas urbanísticas que van a rexir este documento e, polo tanto, está composto de varios documentos. Calquer modificación en calquera deles provoca automáticamente que teñamos que traer a pleno, xa que, tal como recolle a lei, a Xunta de Galicia, que é, a través da Dirección Xeral de Urbanismo, o órgano que ten a capacidade de aprobación definitiva deste documento, require que sexa a última versión aprobada en pleno. E a última versión aprobada en pleno ten que ser sempre aquela que conleva estes cambios que polos diferentes informes veñen provocados.
Como digo, non é un documento que partimos de cero. No ano 2014 hubo unha aprobación inicial e despois hubo dúas aprobacións provisionais. E como recolle o propio orde do día, esta é a terceira. Por que temos que volver a traer este documento a este pleno? Porque dende a última aprobación provisional deste pleno por parte polo documento do Pexón, alá polo maio de 2023, como ben saben, ali levábamos a aprobación do Pexón con uns informes favorables, neste caso, de patrimonio, pero que estaba condicionado. Isto nos levou a que tuvemos que establecer unha serie de negociacións con patrimonio para que dos 8 puntos, das 8 condicións que nos impoñían, ao menos 6 foron totalmente aceptadas. 2 delas entendíamos que non eran competencia de patrimonio, sino, de todo caso, da Dirección Xeral de Urbanismo. E despois de moita negociación, pois, recollendo os diferentes cambios e propostas que Patrimonio da Xunta nos propuxo, pois finalmente obtuvemos o informe definitivamente favorable de Patrimonio en outubro do ano 2024. Complementario todo isto, é necesario adaptalo tamén á nova normativa técnica da Lei do Solo, do Reglamento do Solo, e esa normativa técnica nos obrigou tamén a contratar unha asistencia técnica para o cambio de todo o formato do Pexón. Eso nos levou bastantes meses de traballo. En definitiva, a finales, últimas semanas de decembro, se presenta toda a documentación do Pexón e, polo tanto, hoxe, pasado todo o procedimento, hoxe é o momento de traelo a pleno. Como digo, cambios ou propostas que nos diferencian do ano 23, maio 23, a última evaluación provisional, é principalmente o informe de Portos de Galicia, un informes de patrimonio que sustancialmente foron os que nos obrigaron a facer cambios en diferentes planos e en diferentes memorias e concretamente no catálogo de patrimonio. Por darlles un dato, desde a versión inicial que tiñamos hasta agora, incorporamos máis de 100 elementos catalogados por exixencia de patrimonio, é dicir, para ter a condición do informe favorable, patrimonio nos exixeu todos estes cambios. E unha vez tamén que trasladamos a normativa técnica a novo formato, constatamos, porque estes son totalmente precisos coas novas tecnoloxías, constatamos que para cumprir o regulamento da Lei do Solo nos núcleos rurais hai 2 núcleos rurais, concretamente o núcleo de San Vicente e de Estonllo, que non cumplían unha característica que é obrigatoria para que se aprobe o Pexón, obrigatoria, que ten que ter un 30% de consolidación respecto á área que establecemos como núcleo. Eso, hai uns cálculos matemáticos tan feitos, basicamente son as parcelas disponibles para ter licencia divididas en relación con as casas e edificacións realmente construídas, e iso ten que darnos un 30% de ocupación para a consolidación dese núcleo rural. Cando fixemos este cambio, como digo, este cambio era todo tecnolóxicamente recollido. San Vicente e Estonllo non chegaban a ese 30% de consolidación, polo tanto, tuvemos que tomar unha decisión que tamén se falou nas últimas xuntanzas que tomamos os grupos políticos, e entre todos se tomou unha decisión de San Vicente e Estonllo no núcleo común, porque no rural hai 2 núcleos, hai o suelo de núcleo rural tradicional e no suelo de núcleo rural común. Nos comuns, a parcela mínima que se tiña establecido en 600 metros cuadrados ten que obrigatoriamente, casi por imperativo legal, se me permiten a expresión, pasar a 750 metros cadrados, pero solamente en estes 2 núcleos. Repito, San Vicente e Estonllo. Todos os demais núcleos rurais, tanto suelo tradicional como suelo común, síguese mantendo en 600 metros cuadrados, tal como tamén acaban de escoitar na intervención do señor secretario. De tal xeito que, con este conxunto, traemos este documento xa aquí, que, chegado ao punto de terse aprobado hoxe neste pleno, trasladaremos a Xunta de Galicia, Dirección Xeral de Urbanismo, porque, como ben tamén se recollía na intervención do señor secretario, é o órgano competente para a aprobación definitiva do documento. Así que hoxe
é un paso máis, un paso en que, desde logo, algúns estamos convencidos que estamos máis perto da aprobación definitiva do PXON, e ese é o obxectivo político que, alo menos, desde o goberno nos marcamos. Bueno, non hai que facer moita historia, pero creo que todos os que estamos aquí presentes coincidimos que o documento do PXON foi algo que sempre está aí no debe da clase política do Concello de Grove, porque xa desde a primeira Corporación Democrática, ano 79, se intentou unha aprobación do PXON e nunca fomos quen de sacalo adiante. Creo que ten pasado moito tempo para que o Grove teña un documento como un plan xeral de ordenación municipal aprobado que basicamente nos vai ofrecer un obxectivo que é aportar seguridade xurídica no ámbito urbanístico a todos os promotores que queran construir no Grove. Ter esa seguridade xurídica, ter a claridade de que se pode construir, como se pode construir e onde se pode construir. Pero, ademais, as características do Grove nos levan a que, aprobando o PXON, conseguimos outro obxectivo, que é que se levante xa, por fin, definitivamente, o que todos conocemos como Decreto Cuíña, que está en vigor desde o ano 2002 e que proíbe a construcción en moitas, en demasiadas, diría eu, zonas do Grove, e, como saben, iso tamén é pois un serio obstáculo ao desenvolvemento urbanístico da nosa vila. E, polo tanto, tamén acadaríamos ese segundo obxectivo, que sería levantar o Decreto Cuíña. En definitiva, desde logo pola nosa parte, o Partido Socialista, o Grupo de Goberno, somos conscientes que estamos posiblemente ante o documento político máis importante dun concello, o documento político máis transcendental que se poda aprobar nun concello, e desde logo eu aproveito a ocasión para trasladarlle a todos os integrantes deste pleno a reflexión de que sería moi importante para todos os veciños e veciñas do Grove que este documento se salira de aquí aprobado por unanimidade, con un respaldo total e absoluto das 4 formacións políticas que conforman este pleno. Creo que para todos sería, dende logo, importante, e ademais para a tramitación que ainda nos queda pendiente, que é a Dirección Xeral de Urbanismo. En todo caso, confío que hoxe academos a maioría absoluta, porque hai que acadar 9 votos, non vale a maioría simple, e a partir de aí, bueno, pois que cada grupo político con responsabilidade se posicione delante deste documento. Abrimos, polo tanto, un turno de intervencións para o mesmo, e cedolle agora a palabra ao señor Otero. Sí, ben, boas noites outra vez. Dende Esquerda Unida partimos da base de que en maio de 2023, a 3 días das eleccións municipais, truxos este pleno a segunda aprobación provisional do PXON. Nese momento era un documento que contaba con numerosos cambios importantes respecto ao que se aprobara no 2021, e que obtivera só os votos favorables do PSOE, basicamente porque tiña informes negativos, obxectivos despois dos informes negativos, como advertíamos nós, porque naquel momento o que se fixera non fora emendar os informes de portos e de patrimonio, senón que o que se fixo foi alegar a eses informes. Entón, viñeron outra vez negativos, co cual atopámonos no 2023 con esa problemática. Naquel pleno do 23, o noso grupo posicionou a favor, como todos saben, é público. A nosa consideración daquela non era outra que non percibíamos desconformidade co PXON no ambiente da veciñanza, que se recollían as reclamacións que a veciñanza viña demandando tras un proceso de pseudo-exposición pública que fixera este goberno, esa que provocou que os veciños tiveran que pasar polo despacho do alcalde máis do equipo redactor, e que o noso grupo municipal denunciaba, porque pedía unha exposición pública, pero que a veciñanza non tivo en consideración e parecía conforme con esa forma, ese método de sair, de facer ese tipo de emendas ás súas reclamacións. Nesa aprobación do 23, como dixen, en plena campaña electoral, aprobouse cos cambios máis significativos, volvo a repetir, con os informes de portos e patrimonio condicionados a unha serie de cambios e adaptacións
que, como ben se falou antes, vían condicionados a adaptar eses planos. Pois unhas aportacións que, polo que vimos, tras revisar a documentación segundo os expedientes que temos en riba da mesa todos os grupos políticos, pois son os que hoxe realmente se traen a pleno. É certo, tamén como se comentou, que neste pexón existía, pois para nós era un cambio bastante significativo, que era o que viña marcado polo incumprimento da porcentaxe mínima nos dos núcleos rurais comuns, non? O que se comentou no de San Vicente e no de Estoño, que obrigaba a aumentar pois, de 600 a 700 metros cuadrados a parcela mínima. Pero tamén é certo que este goberno unilateralmente, de forma, por decisión política propia, decidía que todos os núcleos rurais comuns pasaran a 750 metros cuadrados. E foi o noso grupo o que, na reunión de voceiros, reclamou que se tiveran en consideración que non se viran afectados todos os núcleos por culpa de dous. Unha cuestión que, ao final, como ben se dixo, está reflexada nos documentos e, ao final, aceptouse esa reclamación que facía a Esquerda Unida. Tamén fomos nós que un dos que reclamamos que se retrasase o pexón para poder ter unha xuntanza co equipo redactor, tal como se nos prometera en decembro, que ao final non iba a velo, e que se nos explicasen os cambios deste documento. Lóxicamente, porque, se temos dito moitas veces, non atendemos ou non nos valen as explicacións que non pode dar o alcalde, senón queríamos as explicacións do equipo técnico. Nesa xuntanza, tal as pertinentes explicacións que nos deron, pois fomos os únicos tamén que fixemos consultas sobre algunhas dúbidas que existían, entre elas o do núcleo rural, e tamén, ninguén máis aproveitou para facer ninguna consulta técnica sobre o documento. Pero tamén entre as preguntas das que realizamos estaba a referente ao que moitos agora están sacando, que é os motivos de poñerlle a catalogación ambiental ao Gran Hotel da Toxa. E cabe lembrar, porque así, despois de buscar documentarme, pois así eu trasladei tamén ao equipo técnico que hoxe o Gran Hotel non figura con ninguna protección a nivel galego, porque no plan autonómico da Xunta de Galicia, no seu anexo 9, onde sale o listado de bens patrimoniais de Galicia, actualizado a 31 de decembro, pois non figura este edificio. Aparecen outros, numerosos edificios locais, pero o Gran Hotel da Toxa non figura. E, as explicacións, a verdade, que do equipo técnico foron claras. Non sei se certas ou non, pero claras. Patrimonio non aceptaba a protección estrutural que figuraba xa no catálogo, non aceptaba, e, según as indicacións deles, que nin tan sequera contemplaba ningún tipo de protección, e que foron o equipo técnico que insisteu en que algún tipo de protección tiña que ter. E por iso se contempla ambiental para poder ter os informes favorables, xa que o pexón, lógicamente, non pode ser adiante, non se podía traer aquí se non tivera eses informes favorables dos sectoriais, de todos os organismos sectoriais, entre eles o de patrimonio, lógicamente. De todos modos, isto queremos deixalo claro, en Esquerda Unida consideramos que estamos convencidos de que é preciso unha protección maior para o Gran Hotel da Toxa, porque hai datos que avalan, e últimamente están sendo máis datos que avalan esa protección, e concordamos con elo. É dado que tamén, como se nos explicou, o catálogo patrimonial é un documento vivo, é un documento que se pode ir modificando e adaptando continuamente, que non é un documento pechado, bloqueado co pexón, pois pedimos que se traballe dende xa para que se aplique unha maior protección para este hotel. Pero tamén, que se emende, que se revisen todos os posibles erros que poidan existir nese catálogo, porque certo que, botando en ollada algúns nombres, están mal feitos, mal postos, e todo isto, creo que temos que facelo entre todos os partidos políticos, e lembramos que, hai uns anos, aprobouse neste pleno a Mesa de Patrimonio e Cultura, que tivo unha reunión, e que, desgraciadamente, este goberno acabou sepultándoa, co cual, hoxe, fago unha petición á Concelleira de Cultura, que dende xa, de mañán pasado, que se convoque esa mesa de Patrimonio e Cultura, dende xa nos poñamos a traballar para ver todo o que se poida, porque agora xa temos unha base dun catálogo na que podemos traballar para poder emendar e facerlle ver á Xunta que se equivoca neste aspecto e incluso outras que se poidan haber erros que poida haber. Lóxicamente, nós non vamos a permitir ningunha especulación co patrimonio local,
E, de feito, bueno, pues, tras revisións e tras incluso explicacións que se nos deron técnicas, este catálogo, con este peixón, pues, frena dúas posibles especulacións que para nós tamén son preocupantes, que unha era no balneario da Toxa, coa protección que se lle vai a dar, pues, creo que está casi hoy en riba da mesa, pues, a construción dun hotel nese espacio, e agora tense que ver limitado en altura. E outro, pois son as casas mariñeiras de Peralto, que tamén se ven protegidas, e para que tamén nos consta que hai unha promoción para edificar neses espacios. Co cual, pois por un lado tamén neste aspecto gañamos e protexemos máis o noso concello, o noso patrimonio local. Pero, bueno, volvendo ao tema, como xa temos dito pois, públicamente, Esquerda Unida mantemos a nosa coherencia pois, co realizado de 2 anos, no 2023, a 2 días das eleccións, en plena campaña electoral, logo de ver, pois, eso, como dixen, os informes. Vale. Ai, vai por tempo. Pois o alcalde non tiña ese tempo. Pois eso, logo de ver esa documentación e informes técnicos, en base ao explicado hasta agora, pois nada nos fai evitar que podamos repetir o noso voto e apoiar este documento. Porque lembramos que dende o 79 pois se leva insistindo en que a Europa merece, necesita e é preciso un peixón. Tamén, como xa temos lembrado en moitas ocasións, hubo numerosos intentos de sacarlo adiante, e tamén os primeiros intentos que lembraba o alcalde, tamén lembrar que foi o PSOE quen tumbou eses intentos, que prohibeu que a día de hoxe o Grove xa tivera un peixón, e máis que a día de hoxe estamos pagando as consecuencias de non ter un peixón, porque é a realidade. Lógicamente, despois ven o decreto Cuíña e, novamente, o PSOE, hasta en 2 ocasións, deixou a redacción da ordenación municipal en mans do PP, que tivose a veciñanza que votara abaixo. E estamos convencidos de que se non lle viñera de obriga, tampouco a día de hoxe estaríamos aprobando este peixón realizado polo PSOE, porque creo que lle ven moi en riba. É verdad que levamos 10 anos con este plan xeral, bueno, tampouco nada extraño, porque xa só vendo os tempos que marca o PSOE para calquera obra ou para calquera actuación, só hai que ver que 5 meses para un muro ou pintado de terra de porto, ou tal, sempre son tempos que sempre son para en breve e sempre botan anos ou meses de máis do que deberían. Pero, como ben dicía, bueno, estamos, dende Esquerda Unida, estamos convencidos que este non é o mellor peixón, e, lóxicamente, tamén estamos convencidos de que non vai haber un peixón que agrade ao 100% da veciñanza, porque é imposible, pero tamén estamos convencidísimos de que este non é o peixón do 2014 que tumbou a veciñanza, co cual posiblemente sexa o peixón que mellor se adapta ás demandas da maioría da veciñanza, porque de feito está aí, é palpable que non hai esa disconformidade que existeu no 2014 ou incluso meses despois ou hasta o 2023, cando menos, e somos que tamén conscientes de que este documento nace obsoleto, porque xa temos dito moitas veces, non se paralizaron nunca as normas, as licencias, co cual segueuse permitindo edificar, co cual moitos desarrollos quedan bloqueados. E o que nos vai a tocar é que, como este non é un documento definitivo, vai no urbanismo e o urbanismo vai no mandar de volta, pois tocará seguir revisando, seguir adaptando ao que nos obrigue a Xunta de Galicia, co cual tamén temos un marxe para enmendar posibles erros ou posibles situacións que non estamos de acordo. Pero volvemos a insistir na necesidade de ter un peixón, porque isto, entre as cuestións que xa relatou o alcalde como o levantamento do decreto Cuíña, tamén permítenos intentar comezar ou avanzar na ansiada estrada que une xa 23 hasta o Monte da Vila para descongestionar toda esa zona, ou incluso desbloquear por fin os terreos das Touzas e poder ceder xa eses terreos á Xunta de Galicia para que construa tamén o ansiado centro de saúde e poder incluso construir o centro de día. E incluso, algo que sí que tamén nos alegra bastante, que é que se dota o mamotreto que hai detrás da torre de Escuredo, se dota de equipamento público, algo que nos
realmente nos alegra porque eliminamos ese, como dixen, mamotreto que hai detrás desa emblemática edificación. E como dixen, tampouco vai a ser a última vez que estemos aquí, porque o Pexón vai a volver, co cual eu creo que o que dicía antes, traballar na Mesa de Patrimonio e Cultura con expertos, cos partidos políticos e tal, para xa traballar ese catálogo, para que cando xa veña o documento de volta xa estar listos, preparados, con informes, e poder solventar calquera erro que poida existir nese catálogo. Volveremos a revisar o Pexón e os veciños que, polo que vostede confirmou, e vostede dixo vai a subir o documento, en breve tamén verán, calquera cambio tamén terán as súas suxestións a esas posibles demandas, o sea, perdón, eses posibles erros que poidan haber nos seus terreos. Polo tanto, bueno, xa finalizo, como xa dixen, o noso voto vai ser favorable a este plan xeral para que avancemos dunha vez. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención, señor Noia? Sí, boa tarde a todos. Van alá 10 anos e 10 días daquel 30 de xaneiro de 2015 no que os membros da corporación abordaban unha moción para unha segunda exposición pública baixo presión veciñal presentada polo goberno tripartito daquela encabezado por Miguel Ángel Pérez, onde se leu unha moción presentada pola plataforma do Pexón. Está no YouTube do Grove, de todo o Grove, para poder ser vista de novo. Basta que poñan pleno segunda exposición ao Grove e xa lle sae. Daquela, o agora alcalde comenzaba a súa intervención cunha sentencia pseudo-patriótica. Decía así todo serio: antes de nada, señor alcalde, dirixiéndose a Miguel Pérez, queremos que sepa que vai ter o apoio do Grupo Socialista para dicirlle alto e claro á alcaldesa de Sanxenxo que a lanzade é do Grove. Así, con forza e firmeza se expresaba. 10 anos despois, pon un letreiro de benvida e despedida na metade do vao, non vai a ser que se enfade Telmo e non o rebente. Deixa a rotonda do inicio do vao abonada a discrepancias e o peor de todo, cunha resendo de renuncia e con todo o respeto de canguelo que tira para atrás. Isto ven a conto porque tal parece o espírito que transmite de novo o señor alcalde respecto da tan esperada xestión do Pexón. Daquela, peito hinchado reclamando exposición e transparencia ao señor Pérez. Nas súas palabras, o Grupo Socialista non nos creemos este cambio de posición favorable á exposición pública. Que quere significar o goberno con esta moción, porque vimos xa fai 2 anos denunciando cuestións graves que se estaban a traballar e a negociar no documento. E agora, sospeitosamente, rexeita a posibilidade dunha exposición pública clarificadora e informativa do documento en cuestión. É dicir, o PSOE, ao igual que Esquerda Unida e nós, por iguais e diferentes motivos, desconfiaba do tripartito e exixía unha segunda exposición, como tamén o exixía a plataforma que ali estaba. Todo era sintonía, e a verdade tiña que ser así. E así deben ser as cousas. A transparencia no documento que máis afecta as propiedades da veciñanza do Grove exixía unha segunda, ou, se se dera o caso, terceira exposición pública. Estábamos todos de acordo. Que sucedeu agora 10 anos despois? Pois que o grupo, a mesma persoa que se propoñía como adaíle campeón da información e transparencia para os demais, a día de hoxe, pretende que se aprobe o documento político máis importante do urbanismo do pobo para o día seguinte expoñelo na web, sen posibilidade de alegar. O día seguinte, non antes, despois. Incongruencia total, incoherencia absoluta. Un sinsentido, vamos. Pretende o señor Cacabelos que a oposición actúe como un acto de fe, ou sexa, creer sin ver. É que un escoita, lee, relé, e ainda así non entende por que os seus argumentos chocan coa realidade. Vostede chegou ao poder e automáticamente releva o equipo redactor, pero modifica, non suprime o documento e acepta a inmensa maioría das partes de 4.000 alojacións, según vostede. Aí hai discrepancias, Pero imos aceptar a boa vontade do equipo de goberno daquela.
Logo, o seu equipo técnico adapta ese documento á lei de 2016 e logo de ter un técnico no 2018 un tempo no Consello dando explicacións de parte, vostede recorre os barrios en mitin permanente dicindo que a xente que iría oír consiguen unha maioría absolutísima e dá comenzo o período da opacidade. No 2021 aproban este pexón con palabras rimbombantes de transparencia e de aprobación histórica, como se puxeran a andar un novo estatuto de Galicia. Chega a nomear un por un os seus 9 conselleiros agradecendo o seu voto favorable. Todo moi histriónico, nada natural, impostado. Pero como xa se sabía, se lle advertera por parte deste grupo municipal, venlle de volta por defectos do documento de todo tipo. En todo caso, vostede usou esta sentencia. Este pexón ou é para todas as veciñas e veciños do Grove ou senón non será. Non ten sentido un pexón que vaya contra os veciños e veciñas. Hoxe néjanse a mostralo, néjanse a expoñelo previamente, néjanse a alegalo. A que lle teñen medo? Corrixen os defectos de forma e voltan a enviar o documento no 2023 xa contando coa aprobación dos grupos de Esquerda Unida e Partido Popular. Noso BNG mantemos o noso rexeitamento cunha abstención crítica e todos sabemos que a abstención é un non apoio, pois precisanse 9 votos favorables para a aprobación do pexón. Daquela, vostedes tiñan 10 conselleiros. Nós nunca entendemos que cambiaran ese documento para que tanto Esquerda Unida como Partido Popular votaran a favor. Eso sí, despotricando e argumentando contra o propio documento. Nunha esea de estudo psiquiátrico. Revisemos o acontecido naquela sesión. O señor Otero argumentaba lógicas como estas. Por certo, tamén pode verse no canal de YouTube do Concello do Grove, pleno do 25 de 5 de 2023. Dicía así: este asunto podría agardar a nova corporación. Faltaban poucos días para as eleccións municipais. Unhas semanas ou un mes despois tampouco sería inconveniente. E tamén dixo: levo pedindo os informes sectoriais de todos os departamentos e a día de hoxe sigo agardando. Certo é que nos chegou todo o petote 2 días antes coa imposibilidade de estudalos. Non fixeron ben os deberes e agora estamos condicionando e creo que o retraso que houbo foi favorecido polo propio goberno. Decío, dando a entender que ralentizaran a información a propósito. É dicir, desconfiaban do señor Cacaberos, pero votaron a favor. Falaron de que os están condicionando, que é sinónimo de coartando. Condicionar é sinónimo de coartar. E con todo, deixáronse condicionar, ou sea, deixáronse coartar, ou dito con outras palabras, votaron coaccionados por unhas eleccións. Non porque consideraran que fose o mellor para o povo. O do PP tampouco tuvo ningún sentido, Pois chegou a haber acusacións moito máis graves e duras. Palabras da portavoz daquela Beatriz Castro. É certo que a pseudoexposición pública online ten uns planos obsoletos e que non teñen nada que ver cos que se presentaron na Xunta. E o certo é que hoxe por hoxe a xente ten total descoñecemento de cal é a realidade do pexón. Recoméndolles aos veciños e veciñas de Grove verifiquen as súas propiedades antes de que se teña que botar as mans á cabeza. Logo desto, falou a voceira do PP de maniobras orquestais na oscuridade, deixo así, das que prefiro non comentar. E de seguido, nun acto falto de toda lógica, esquizofrénico, votaron a favor. É difícil de entendelo. É difícil de entender. De verdad. E por último, comentar de pasada que o BNG, a través do seu vocero David Torres, defendeu, cito textualmente, a nós o que nos parece lamentable é que non se fixera a segunda exposición pública que tanto prometía cando estaba na oposición. Non se aprobaron a maioría das alegacións propostas, debeu ser o 2%. Minte cando di o 95%. Só hai que mirar o listado de alegacións e mirar as que ponen aceptadas e as que non. E consideramos que un pexón o que debe ser é xusto para toda a veciñanza. E a hora de perder polo ben común, perdamos todos por igual, e non que uns perdan para que outros gañen. E abstivémonos.
Mantemos o dito naquel pleno, porque seguimos considerando unha exposición pública como elemento imprescindible para o noso voto favorable. Chegamos ao 2025, xa con goberno en minoría e coa posibilidade de sacarse os famosos condicionantes. Lembremos, no abstencións e o documento non pasa. E logo podemos exixirle ao goberno que le vamos solicitando nós, vos, ustedes, señores de Esquerda Unida, e o goberno mesmo antes do 2021, transparencia, que mostren o documento e permitan alegacións antes dunha aprobación que pode ser definitiva ou non. Simplemente eso, que se aplica a democracia, que a xente vexa como lle queda a propiedade, recuperar o espírito que fixo o alcalde o señor Cacabelos e que este pretende traicionar buscando a aprobación dun pexón sin unha fase de exposición pública. Señores de Esquerda Unida do Partido Popular, a coherencia non é votar distinto ao que se votou no 2023. A coherencia é solicitar o que todos os grupos e a cidadanía solicitamos desde o 2014. Claridade, sinceridade e transparencia. É incoherente marterse no erro. Totalmente incoherente. Imos darlle unha vista ao acontecido estes días para que entendan a situación aos cidadáns. A finais de decembro do 2024, o alcalde dinos que a mediados de xaneiro haberá un pleno extraordinario e único sobre a aprobación do pexón e logo a finais dese mesmo mes o ordinario. Pasan os días e o 18 de xaneiro envíasenos documentación para a reunión o día 21 co obxecto de aprobar en pleno ordinario o 27 dese mesmo mes este pexón. É dicir, tratar este tema como se fose un tema de escasa relevancia, de pouco alcance ou de menor importancia. A la votade, di o señor Cacabelos, que hai paz social e aquí eso hai que aproveitalo. A oposición, disculpen, a oposición con toda a lógica, dixémoslle que non pasábamos por eso. E o alcalde accedeu a diálogo de xeito renuente a día de hoxe, desde febreiro. Costoulle, amenazando con que se iba a levar adiante sí ou sí, cousa que non nos extrañou, estamos acostumados a ese tono metade despectivo e metade endiosado de falar. Pero por que tanta presa de pasalos, gañas de pasalo sin debate social e por debaixo da mesa? Unha vez máis, a quen temen? Que é para o alcalde a par social? Non será a par social un sinónimo de anestesia social provocada pola atitude do propio goberno que fai a xente pensar que todos somos iguais na política e que todo dá igual? Non, non somos todos iguais. Nin Franja era igual que Castelao, nin Felipe González sería igual que Julián Guita, nin Touriño foi igual que Feijóo, nin Rueda igual que Ana Pontón. O señor Cacabelos, na semana pasada, saca unha especie de publireportaxes estilo TVG, donde as contradicións das súas declaracións son máis que evidentes e donde trata os lectores como iletrados. Que pena! O mesmo comportamento e o mesmo razonamento que cando Miguel Pérez defendió o pexón do 2014. Ou cando o PP defende o indefendible de Alti na TVG e nos medios afíns, casi todos. Este é o nivel. Non lles dá que pensar esta forma de actuar? Compañeiros de corporación? Compañeiros de corporación de Esquerda Unida? Non lles dá que pensar? Bueno, pois despois deste repasiño ao pasado que hai que facer sempre para entender o presente, aquí estamos neste plenario. Despois de estudar e revisar e comparar e consultar a xente que entende máis que a nós, chegamos á conclusión de que neste último documento que se aporta sí hai modificacións substanciais, que sumadas ás modificacións do 2016, 2021, 2023, 2020, con cambio de nomenclatura, sinalética, de medidas e de leis, en fin, de prácticamente todo, o de agora é un pexón moito máis complicado de entender, con cambios moi importantes, e de limitacións cerradas en lugares, en toponimia, en liñas, sacan peris e aparecen SUNRC en algúns lugares, e como remate aparecen estes últimos informes técnicos de patrimonio, donde se aprecia claramente que, aínda que sexan algúns cambios por motivos técnicos, modifican sustancialmente o plan do 2021 por eles solos. O feito de estar tramitado de costas á oposición e á sociedade, desde que vostede acadara a maioría absoluta, e de cambios de catalogación por presións recibidas,
dito polo propio equipo redactor e por vostede, fai que sixamos sen ningún tipo de dúbida unha exposición pública obrigatoria e non vemos cal é o problema para que se expoña o tempo. Que importa invertir uns meses máis en transparencia, en que a xente o vexa como lles quedan as propiedades? Lembre que levamos 44 anos sin pexón, fundamentalmente porque o PSOE votou abaixo a aprobación do primeiro pexón no goberno conformado polo Partido Comunista Galego, Partido Socialista Obrero Español e Bloque Nacional Popular Galego, no ano 1981. Logo, 3 meses máis de demora non lles debería incomodar, aínda que foran 6. Imos deixar pasar que veñan de patrimonio da Xunta a cambiar e a rebaixar as fichas de protección de elementos fundamentales como do Gran Hotel da Toxa? Como é que o señor alcalde, na vez de pelexar con unhas e dentes pola protección do patrimonio, permite a calificación máis baixa? En xulho do 2001, permítanme a paréntese, unha moción do BNG escrita por Xesús María González e presentada polo voceiro Luís Rei recollía en 4 puntos o seguinte. 1. Declarar como ben de especial interese natural a Alameda da Toxa na súa integridade. 2. Dotar a devandita zona dun mecanismo de protección axeitado no plano legal. 3. Estudiar a viabilidade dun instrumento legal que, en colaboración con la Toja S.A., daquela, que sinalice cada unha das especies arbóreas, así como as plantas co seu nome científico e común, tomando a modo de exemplo os instalados nas alamedas de Padrón e Caldas de Reis. 4. Participar o devandito acordo plenario os organismos oportunos en materia de medio ambiente, sexan galegos, estatais ou internacionais. Esta moción foi aprobada por unanimidade, pero desgraciadamente, como outras moitas, non se cumpleu. Agora pelexaremos porque sexa considerado BIC, xa que hai estudios que o respaldan suficientemente, pero este é outro tema. Continuamos. Imos deixar que, por exemplo, en Virxe das Mareas, xente humilde e traballadora non poidan ni levantar o tellado, mentras que o Gran Hotel poidan transformalo ao seu antoxo? Non podemos permitir outra defeita patrimonial como a da Torre de la Oria no cruce do Grove. Imos permitir agravios comparativos como diferentes cualificacións de terreos iguais separados por unha estrada. O feito de que xa o subera no plan de 2021 non o xustifica. Imos permitir que se modifiquen camiños instaurados por outros, atravesando terreos como en Rosalía de Castro. Repito, imos permitir que se modifiquen camiños instaurados por outros atravesando terreos como en Rosalía de Castro, detrás de Telefónica, onde se cambia o trazado dun camiño que rodea unha parcela e que agora atravesa dita parcela sen posibilidade de alegación dos propietarios. Imos permitir varios casos como en San Vicente, o camiño do Fiunlleiro, onde a protección non deixa que se asfalte o camiño, pero os propietarios están en SRC, solo rural consolidado. Non son fundamentais as modificacións no solo rural de 750 metros en San Vicente, Estonio, e de 600 no resto. Non son modificacións sustanciais os viais suprimidos, os cambios de nomenclatura e o paso a novos tipos de solos urbanizables. O mesmo resumo de 70 follas realizado polo equipo redactor xa se nos antoxa documento de abondo para xustificar a exposición pública do planeamento. Finalmente, hai máis, estou poñendo exemplos salpicados, hai máis, moitos máis. Mesmo agora o que acaba de decir de 100 elementos patrimoniais máis, cada elemento patrimonial vai a afectar o que tenga alrededor. Por lo tanto, é unha modificación sustancial. Son 100 modificacións pequenas que xuntas fan unha modificación sustancial. Finalmente, solicito rógolles a Esquerda Unida e Partido Popular que sexan coherentes, sí, coherentes coa cidadanía do Grove, a quenes nos debemos. Recuperemos o espírito das manifestacións do 2005 e do 2014 que solicitaban información cidadán por enriba de todo, para dese xeito poder ter o pixón que o Grove merece. Non é certo que é mellor un plan malo que non ter plan, porque se así fora, xa tiñamos o plan do 2014. O que fai bo ou malo un plan é se está ao servicio dos cidadáns, e para iso os cidadáns teñen que conocelo. Pexón sí, pero non así. Era o berro da xente do 2014 e, sinceramente, penso que o siga a ser. Obrigado.
Moitas gracias, señor Leiva. Sí, moitas gracias, boas noites a todos. Bueno, eu vou a comenzar a miña intervención primeiramente tratando de dixerir as desalentadoras afirmacións tanto do alcalde como do portavoz de Izquierda Unida, porque non sei se saben máis co resto, pero xa están anunciando que vai haber unha cuarta aprobación provisional. Bueno, eu non sei as razóns para facer estas afirmacións. Eu, un pouco máis adiante, lle vou a decir que moi probablemente sí que vai a haber unha cuarta aprobación provisional porque, como saltará á vista, hai un erro no informe jurídico que avala hoxe aquí este pleno para a aprobación provisional do Pexón. Falaba o señor alcalde da historia do Pexón, do Grove, que é verdadeiramente unha historia longa, pero se olvida de que nesa historia tamén hai unha intrahistoria, sobre todo unha intrahistoria, neste último capítulo, intrahistoria é aquela parte que queda na sombra, aquela parte que se está ocultando aos veciños, señor alcalde. Porque nesta intrahistoria hai uns que somos uns privilexiados, todos os que estamos aquí, e quizáis os allegados ou coñecidos dos que estamos aquí, que tuvemos unha información que é verdad que nos estuvo dando tamén por cuentagotas, eso tamén terá un comentario aparte, da que non tuveron, como digo, coñecemento os veciños do Grove. Como digo, vostedes nos estuveron dando información a lume de carozo, sesgada, como xa indicou por episodios o portavoz do BNG, primeiro nos dá unha información un sábado pola mañá que recibo eu no teléfono, o 18 de xaneiro, con unha serie de documentación, eu conto hasta 116 documentos. Un pouco máis adiante, xa nos había convocado un pleno, ou nos estaba invitando a un pleno para aprobar provisionalmente o Pexón, pero despois, o 5 de febreiro, nos aporta os informes técnicos, tamén con unha ingente documentación, e despois, un día despois, tamén ainda nos dá máis documentación con uns enlaces que eu, sinceramente, señor alcalde, non puden descargar, e que por encima tiña un período de caducidade. Co cal, nos vemos abrumados con moitísima información, nos vemos aturdidos, casi noqueados por toda esta información, e por encima, hoxe, convoca o pleno e nos mete outro asunto do día, que é o convenio do GES, al máis puro estilo Sánchez Castejón, como fixo co decreto ómnibus. E nada, nos encontramos con que estamos con unha información inabarcable, tanto no tempo como no espacio, e con alevosía, que alevosía é un término xurídico, xa me recordará que son abogado, xa o sei, un término que di que facelo con alevosía é buscando en todo momento a indefensión do que vas a lesionar. E resulta que despois do pouco que vimos ou que pudemos ver por falta de tempo, resulta que descubrimos moitas cousas que, insisto, todos os que estamos aquí somos uns privilexiados e que se lle ocultou á cidadanía. Como, por exemplo, por poñer algún exemplo, e tamén se leu aquí á palestra, que se tuvo que contratar unha consultora arqueolóxica e que incorporou 100 elementos patrimoniais novos, o que quere decir que hai 100 persoas afectadas que antes non lo estaban. Tamén nos di que se revisaron máis de 300 piornos, o que quere decir que hai 300 persoas afectadas máis polos piornos, ou porque son donos, ou porque están no radio deses piornos, que tamén van a estar afectadas. E tamén descubrimos, nós, como privilexiados políticos ou cidadáns de primeira clase, que hai uns núcleos rurais que pasan da parcela mínima de 600 a
750 metros cuadrados, o que supón que vai haber personas afectadas que antes non o iban a estar. E con que adorna vostede e xustifica isto? Bueno, pois un informe xurídico que, disculpe o secretario que está diante, non o fixo el, o fixo o seu asesor jurídico de man que ten, e o secretario, que con todos os respetos está de paso por aquí, simplemente rubricou ou le dio el visto bueno. E idem de Lienzo pasou cos técnicos tamén municipais que están de paso. E por qué? Porque usted leva, que eu estou recordando en cada pleno, vai para 3 anos que non saca as plazas para cubrir e que fagan este traballo. Co cal, a donde chegamos? Claro, a que seguramente, como xa están anunciando tanto vostede como de Izquierda Unida, que algo conocerán máis que os demais, vamos a ir a unha nova aprobación provisional. Sabe perfectamente, señores do Goberno, señor alcalde, que nunca sale de nosa boca pedir unha nova exposición pública. Aquí en Plen nunca pedimos unha nova exposición pública. E por qué? Porque somos conscientes e conocedores de que eso iba a ralentizar a tramitación e a aprobación do PEXón. Pero que sí nos escoitou en cada pleno, en cada reunión, é que colgaran a información na web do Concello do Grove para que a viran todos os veciños do Grove. Todo isto que ahora nos desbordou en poucos días de información, eso o debían haber posto colgado na web. E así, polo menos, non lle teria que botar isto hoxe en cara, señor alcalde, porque ño dixen, e usted a sentía, hoxe dirame outra cousa, pero parecía darme razón, porque é como teria que ser, simplemente para cumplir uns mínimos de transparencia. Non sei se ese concepto que ten vostede de participación ciudadana, porque xa me demostra cada vez que lle falo, iba a decir puñetero con todo respeto, do reglamento de participación ciudadana, e vostede se sorríe como ahora. É dicir, é a concepción, o concepto que ten vostede da participación ciudadana e que agora o traslada tamén ao PEXón. Entonces, nos piden coherencia, vamos a ser coherentes, pero entenderá que estamos a favor de que se aprobe un PEXón, pero non podemos bendecir, non podemos comulgar con esta forma de proceder, co cal o noso voto vai a ser abstención. E lle pediríamos incluso que aplazase vostede a aprobación provisional do PEXón e que non estou pedindo unha exposición pública, que informe a ciudadanía, que colgue na web para que os veciños se enteren de todo isto. Porque tamén, outra cousa das que descubrimos agora é que foi porque saliu na prensa, e saliu na prensa porque alguén de nós de aquí o filtrou a prensa, porque usted nos puxo o do Gran Hotel, é outro exemplo máis. Toda esa información que todos coñecemos e que nos convirte a nós, aos políticos, en cidadáns de primeira clase e os restos veciños en cidadáns de segunda, sabríamos o que pasaba tamén co Gran Hotel. Sabríamos que vostedes tuveron un informe deste Centro Cultural Vázquez Bulías que meteron no queixón e que non loitaron pola baixada de protección do Gran Hotel. E todas esas cousas, insisto, deberían saber os nosos veciños. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vame a permitir que comento algunhas das cuestións que se trasladaron aquí, principalmente polo BNG e polo que acaba de dicir ahora o voceiro do Partido Popular. Quero agradecerlle a Esquerda Unida esa coherencia que nos vai a permitir sacar adiante hoxe con maioría absoluta este documento do PEXón. En primeiro lugar, fala o señor Noia de que hoxe van a facer un acto de fe, desde logo lamentable. Vostede acaba de dicir aquí, nos pide a oposición que fagamos un acto de fe. Vostede o acaba de dicir, o teño ben anotado. E é lamentable que un concelleiro do Concello do Grove diga así é como funciona o BNG, funciona por dogmas e actos de fe. Teñen vostedes a documentación
a última documentación desde fai xa varias semanas. Pero se tuveran un mínimo de interés político, teñen a documentación do Pexón desde fai anos. Anos. Como calquer grupo político dos que nos sentamos aquí. Anos. A pregunta é, que fixo o BNG? Que fixo o BNG co Pexón? Que fixo o BNG de cara aos vecinos polo Pexón? Porque eu lle podo relatar unha por unha todas as xuntanzas que o Partido Socialista do Grove fixo polo Pexón. Unha por unha. Por certo, estando xa na oposición ano 2014 e principios do ano 2015. Vostedes tiñan a mesma documentación que tuvemos nós. Sabe que fixemos nós? Estudiala folla a folla. Abrir o local do PSDG-PSOE para que os veciños pasaran por ali. 2014. Xa fixemos charlas públicas onde participaron centos de veciños. E despois, cando no 2015 acabamos o goberno, seguimos. Entonces, que me digan que os veciños non coñecen este documento é falso. Non conocerá a BNG polo que estou escoitando hoxe, que xa é lamentable, que o BNG non conoce un documento do Pexón. É lamentable. Pero os veciños conóceno. E saben que é algo que lles molesta moito, que saben cal é unha mostra obxectiva de que os veciños o recoñecen, e así tamén o decía o voceiro de Esquerda Unida. Miren este pleno de hoxe. Cantas persoas hai aquí? Moitos de nós estuvemos nos plenos de 2014, de 2015 seguintes. Cantos centos, miles de persoas había en todo este edificio e na Praza do Corgo? Cantas? Cal é a resposta? A xente conoce o Pexón e a xente apoia este Pexón. E máis, o conoce, o apoia, por qué? Porque xa pasamos dúas eleccións desde aquela. Xa pasou a de 2015, a desde 2019 e 2023. E o goberno que acadou, o partido que acadou o goberno no ano 2015 sigue gobernando hoxe. E ademais é mentira o que din, porque a documentación que hoxe traemos aquí, en termos de urbanismo, e iso quero ser moi claro, en termos de urbanismo, que é o que lle interesa aos veciños e as veciñas e aos promotores, está colgada na web desde a aprobación provisional do ano 2021. Como que calquera de nós que poda visitar esa web non sabe que plano ten, como está a súa propiedade? Non é verdade. Que pasa? Que vostedes non teñen ningún interés, e o podo entender. Aproveitan hoxe aquí o pleno para dar un discurso que é moi correcto, porque é o papel dos partidos políticos. Pero non, para nada. Os veciños coñecen. E sabes por qué? E saben, entre outras cosas, por que o coñecen? Porque o Partido Socialista, durante os anos 16, 17, 18, fixo máis de 30 xuntanzas por todos os barrios do Grove. Que fixo o BNG? Vostedes saberán. E canta xente veu a esas reunións? Miles de persoas. E despois sí que viñeron polas dependencias, porque lle puxemos un técnico a disposición dos veciños. Por qué? Porque o que marca os cambios no Pexón é a lei e as posibilidades técnicas. E como a normativa urbanística, a lei do solo e o regulamento do solo non son bastante extensos, e a verdad que non todos podemos entendernos ou enterarnos, puxemos a disposición os técnicos para que lles explicaran o que significaba que a súa parcela quedara nun tipo de suelo concreto. E ademais, fala vostede de exposición pública e alegacións. Si, eu lle demostro cando queira, con números, que están aceptadas o 95% das 4.000 alegacións presentadas polos veciños e veciñas do Grove. Que pasa? Que vostede me dá a sensación de que non as leu e non sabe do que fala. Porque se as lera e soubera de que fala, sabería que na maioría desas 4.000 alegacións os veciños e veciñas do Grove o que pedían era reducir o Pexón proposto na aprobación inicial de 2014. Reducir. E iso foi o que fixemos nós. E sí que retiramos suelos urbanizables. Por qué? Porque os veciños o pedían. Acórdase vostede, salón de pleno cheo de xente e na calle cheo de xente con altavoces. Que pedía a xente? Oye, o meu é meu. E que nos pedían? Léanse as alegacións. Retiren vostedes os xuncs.
e retiren vostedes os suelos urbanizables. Daquela había máis de 30 e pico suelos a desarrollar urbanizables. Hoxe quedan reducidos a mínima expresión. Os que están recollidos nas normas subsidiarias, que xa están aprobados. O resto elimináronse. Por qué? Porque o pedían os veciños nesas 4.000 alegacións. Que pasa? É que hai que traballar, hai que traballar para conocer o documento e hai que traballar para saber que solicitan os veciños. Nos fixemos ese traballo. Por iso vimos hoxe aquí convencidísimos do pexón que vamos a aprobar. Convencidísimos. Transparencia total e absoluta. Está colgado na web. E xa lles digo, xa lles dixen a vostedes, e digo ahora públicamente, que a partir desta semana este documento, que parece que sí vamos a aprobar por maioría absoluta, vai estar volcado novamente na web. E calquera vai poder consultar a súa parcela. Me di vostede, é que hai un cambio sustancial. Miren, os cambios sustanciais, e deso creo que falamos, é un concepto xurídico. Eu vexo que vostede ten moita capacidade. Eu non me sinto con esa capacidade, porque xa se lle quedou explicado xurídicamente que a suma de moitos pequenos cambios non é un cambio sustancial. En absoluto. En absoluto. Eso será a súa apreciación política, pero xurídica para nada. Non existe ese concepto xurídico de cambio sustancial. E así o recolle o informe do secretario que informou no ano 2021. Pasa que isto non lles gusta escoitalo, pero é así. Agora me din, e o decía o voceiro do Partido Popular e aproveito tamén para contestarlle, é que claro, de repente o equipo de arqueoloxía non incorporou 100 elementos catalogados. O equipo de arqueoloxía tuvo que revisar tres informes de patrimonio, donde patrimonio recollía unha serie de cuestións que entendían que tiñan que ser como mínimo analizadas para determinar o seu valor patrimonial e unha vez que se determinar ese valor patrimonial que quedaran recollidas no catálogo de patrimonio. E nos deron máis de 100, sí. Ahora me din vostedes, no, é que claro, un veciño que de repente antes non tiña nada e agora ten un elemento patrimonial que ten que estar catalogado, lle cambia a situación. Sí, e que pasa? Non lo está impondo o patrimonio da Xunta de Galicia. É un imperativo legal. Oiga, ten que vostede catalogar as dúas casas mariñeiras de Peralto, porque senón non temos informe favorable porque patrimonio non estamos de acordo. Pois catalogamos as dúas edificacións. Os propietarios, bueno, pois agora ten un ben patrimonial catalogado. Significa que non poden facer nada? Non. É que iso é o que están vostedes intentando confundir a xente. Que unha parcela, un ben catalogado por patrimonio non significa que ti aí non podes facer absolutamente nada, Están moi confundidos. O que significa é que para calquera actuación urbanística que vostedes queran facer, van a ter que pedir unha autorización a patrimonio. E pollolles o exemplo de Muro de Entrehorta, xa que falaban antes del. Ano e medio para que patrimonio nos dera autorización. Ano e medio. E non é problema do Concello, ano e medio. Pero nos prohibiron retranquear un muro que está catalogado por patrimonio? Non. De feito, o muro está retranqueado. Cal foi o problema? Que nos mandaron retranquealo con as determinadas condicións. E as condicións foi que tuvemos que reconstruílo pedra a pedra. Por certo, que a metade do muro era de bloques. Pero como o patrimonio dixo que isto está catalogado, pois hai que facelo. Podemos retranquealo? Sí. E iso que lle vai a pasar a calquer cidadano? Por lo tanto, a nivel municipal, que vamos a facer? Outro día me dicía un veciño, non, é que aquí me pasa a línea de costas, a ver se me podes cambiar. E eu, é que é imposible cambiar unha línea de costas porque está determinado por costas do Estado. Iso non é unha cuestión que poda modificar o pexón do Grove. Entonces, que lle vas a dicir a un veciño? Oye, pois tes unha línea de costas, pois tes. Oye, que tes un elemento patrimonial catalogado, pois tes. Pode ser un muro de ribos, pode ser un piorno, ou pode ser unha edificación que patrimonio entende que ten un valor patrimonial. E ese é un cambio que non hai que... Sí, o veciño verá agora, hai veciños que van a ver que teñen a súa parcela unha catalogación, que ademais antes era catalogar, marcar solamente o elemento, e agora resulta que tes toda a finca. Bueno, é normal, é lei de patrimonio de Galicia. Non está aprobada por este Concello. Que, por certo, todos os galegos e galegas temos que cumplila.
E o pexón, máis que nada, porque non sei se sabe vostede tamén, que a lei de patrimonio está por riba da lei de urbanismo. Por riba. Xerárquicamente ten máis poder a de patrimonio que a de urbanismo. Que quere dicir isto? Que o urbanismo se ten que someter a patrimonio. Se vostedes conocen isto, que vamos a facer nós cando o patrimonio nos di que temos que establecer e catalogar ese serie de listado de bens patrimoniales? Facelo. Punto. Non nos queda outra. Igual que o de portos, igual que o de costas. É que non queda outra. Por lo tanto, urbanísticamente cambiou a parcela? Non. Por iso lle digo que ao vecino non lle afecta. Ahora está catalogada patrimonialmente? Vale. Pois terás que falar con patrimonio no momento que queras executar algo. Pero urbanísticamente é exactamente igual que como temos nós. Se estaba en suelo urbano consolidado, sigue sendo suelo urbano consolidado. Eso non cambia. Agora ben, e nós que facemos se patrimonio nos obriga a catalogar eso? Mirar para outro lado? Pois non aprobamos o pexón na vida. E nós, polo menos o PSOE, temos un obxectivo político, que o pexón do Grove quede aprobado definitivamente. Definitivamente. E xa lle volvo a insistir, convencidísimos do traballo feito. E yo dixen outro día na reunión que mantivemos, non sei vostedes o BNG, porque descoñezo o inxente traballo que fixeron vostedes a prol do pexón, do urbanismo, desa transparencia que falan moito pero que nunca practican, desa claridade, porque destes días teñen vostedes a documentación, puderon facer todos estes días unhas charlas, como fixemos nós, 2014, 15, 16, 17, 18, 19. Nos, o PSOE, fixémolas. Vostedes teñen a documentación. Por que non a fan? Por que non din ahora, non, vamos a facer un pantallón na nosa sede ou en calquer local que lle cedemos sin problema ningún e ali lle vamos a expoñer a todos os veciños a claridade, miren, este é o pexón que este goberno quere levar. Non fixeron. Por que o vamos a facer a partir de mañán? Porque, como lles dixen, igual que cando hai unha exposición pública, este documento, vostedes tampouco están valorando isto, pero nós si o valoramos. Leva moitísimo traballo detrás. Moitísimo traballo. Moitísimas xuntanzas con patrimonio. Porque hai que falar con moitos técnicos, porque, lamentablemente, isto non é unha ciencia exata e hai moita interpretación. E hubo momentos donde hubo planos que hubo que incorporar elementos patrimoniais, elementos de costas, elementos de portos, e foi un documento de traballo totalmente vivo que estuvo mudando a memoria. Que quero decir con isto? Falan vostedes que en este último ano, se cada vez que despois dunha reunión de patrimonio temos que facer un cambio, estamos volcando todo o seguido a web, aí sí que non estábamos sendo precisos nin coherentes. Ahora, o pleno, coa aprobación provisional, que fai? Pecha un documento do pexón. A nivel municipal, este traballo remata aquí. E agora será a Dirección Xeral de Urbanismo que nos diga: o gallá que non hai unha cuarta aprobación provisional. O gallá. Significará que non lo aproban así xa. O gallá, son o primeiro, señor Leiva, pero a experiencia, o feito con outros presións de outros concellos nos di que cando este documento vai á Dirección Xeral de Urbanismo sería raro que os técnicos de urbanismo non nos mandaran cambiar nada. Sería raro. Por eso falo de unha aprobación provisional. O gallá que non, porque significará que non la aproban directamente xa definitivamente. E aquí felices. E esa é a cuestión. Ahora, a partir desta semana, a xente vai a poder ver toda a documentación que, por certo, cambiou na súa grafía, cambiou nos planos que conoce a xente. Por qué? Porque foi outra das obligacións que nos fixo a Xunta de Galicia, cambiar a normativa técnica, de tal xeito que ao final acabas buscando. De feito, nós vamos a intentar simplificar o contido do que volquemos na web para facilitar a visualización por parte de todos os veciños e todos os propietarios, pero desde logo claro que vamos facer, porque ahora é momento, porque hoxe este documento queda pechado. Mándase urbanismo
cólgase na web e todos vamos a poder ver o documento xa pechado. A partir de aí, se o urbanismo nos manda cambiar algo e virá outra aprobación provisional, pois habrá outro momento en que se volva a abrir novamente o documento. Claro que sí, pero que isto é o procedimento habitual de todos estes tempos. E falaba tamén o voceiro do BNG que pasaron xa 10 anos, todo este tempo, claro, porque nós chegamos no ano 2015, empezamos a estudiar as 4.000 alegacións que tuvo este documento, estudiamos todo, empezamos a facer os primeiros cambios, e no 2016, que leo lembrar que en febreiro apróbase unha nova lei do solo de Galicia, e en novembro do 2016 apróbase un novo regulamento da lei do solo de Galicia. Que significa eso? Hubo que cambiar e ter cambios de interpretación e de aplicación no pexón que se estaba traballando. Entre outras cousas, estes porcentaxes de consolidación que todo o núcleo rural ten que cumplir. Bueno, pois tuvemos que facer unha adaptación para todo eso. E eso nos leva tempo, claro que sí, porque é un documento, como vostede decía, o voceiro do PP, un documento voluminoso. Pero que non podo compartir o que acaban de decir aquí, non, é que nos pasou o documento fai nada. Díxenllo en moitísimas ocasións, respecto ao 2023 aprobado por este pleno, a este pleno de hoxe 2025, o que cambia é o que nos obligou o patrimonio. Que quero dicir con isto? Que como forzas políticas que conforman este pleno, entendo que teñen documentación de sobra para estudiar todo ese documento desde a aprobación inicial do ano 2014. Desde o 2014, a aprobación provisional 2021, a aprobación provisional 2023, tempo hai para que calquer partido político que teña un mínimo de interés polo urbanismo do Grove estudie esa documentación. Totalmente. Por lo tanto, no, sinto, pero non yo compro, como se suele dicir agora. Este documento non parte de cero hoxe. Este documento ten unha vixencia e unha vida de 10, casi 11 anos. E calqueira dos que nos sentamos aquí por responsabilidade deberíamos de conocelo. Nós o fixemos, no ano 2014. E podo incluso mostrar as anotacións que fixemos os compañeiros e compañeras daquela época cando tuvemos a oportunidade de ter ese documento. E, polo tanto, vimos unha serie de cuestións e a partir de aí decidimos abrir o noso local para que a xente se informara ou polo menos coñecera, cousa que agora tamén facemos, de tal xeito que claridade e transparencia toda. Por que? Porque a xente vai no ver na web do Concello do Grove. Unha segunda exposición pública para que a xente que nos pode estar escoitando sepa un pouco de que estamos a falar, e tamén se explicou, significaría volver a abrir un plazo de exposición pública, unha nova presentación de alegación, se os houbera, e outro problema sería volver a solicitar novamente todos os informes setoriais, todos, porque unha vez que abres a exposición pública, tes que volver de cero. Se queixaban vostedes de que levamos un retraso de 10 anos, imagínense volver a abrir novamente o período de información donde Portos e Patrimonio, o seu primeiro documento, tardaron 4 anos en emitilo. 4. Fagan contas. En este mandato non aprobamos o pexón. E como nós temos o obxectivo de aprobar o pexón, por eso dixémoslle que a tramitación de exposición pública non. Ahora, que a xente tenga a oportunidade de coñecer o documento, pero desde o ano 21-23 está colgado na web. E a partir desta semana volverá a estar colgado cos informes que nos trasladou Patrimonio, Portos, Costas do Estado. Claro que sí, pero que nos fixémoslo sempre. Por lo tanto, que nos veñen a acusar de cousas que nós sí temos feito desde o minuto 1. E eu non vexo a outro, pero concretamente o BNG ou o Partido Popular, que fixeran nada desto. Que fixeran? E teñen a mesma documentación que temos nós, a mesma. Ao mellor é unha cuestión de voluntad. É dicir aquí que a xente non conoce. Eu lle falo en convencemento e coñecemento de que a xente sí conoce. Sí coñece o documento. E a mostra está. Se non coñeceran o documento, hoxe aquí habría centos de persoas. É na rúa. E non hai. A nós, igual falamos con outra xente,
A nós podo dicirlle que ao Partido Socialista o que nos reclaman a maioría dos veciños é cando aprobades o pexón. Cando? Non que este pexón non me vale ou este pexón estou desacordo, non. Cando aprobades o pexón, que é necesario. Non lo din todos, pero por certo, é que non lo dicían ustedes tamén. Pleno a pleno en rogos e preguntas. Cando trae, señor alcalde, o pexón ao pleno? Cando trae o pexón a pleno? Ahora traemos o pexón a pleno e resulta que non, que máis tempo. Son contradictorios en sí mesmos. Exixen pexón, traemos o pexón, ahora non, máis tempo, máis aplazamento, máis bla, bla, bla. Home, non. Por iso lle decía que nós temos claro, por iso lle decía que sí, claro que sí, que vamos a traer a pleno o pexón, porque unha vez rematado o procedimento hai que traerlo a pleno, e nós vamos, o traemos, e non vamos a retirar. E xa yo dixen, eu creo que son moi transparente, igual non lle gusta como lle digo as cousas. Dixen yo tamén naquela reunión, sí, é que cada partido, lóxicamente, terá que tomar unha decisión. E vostede o dixo, absterse é igual que votar no, porque isto hai que aprobarlo por maioría absoluta. E vostede o dixo, se aquí de repente se abstenen os 9, co xoito do PSOE que votamos a favor, o PSOE non queda aprobado. Necesitamos 9, maioría absoluta. Por lo tanto, unha abstención no PSOE é igual que no. Cousa que non me sorprende, porque nas últimas 3 votacións do PSOE o BNG sempre estuvo na que no. Porque falan moito, pero a realidade política do BNG é que sempre queda retratado. PSOE, no. Porque é aquí onde se aproba. Non na rúa, aquí. E vostede leía as actas dos plenos. Pois o BNG nunca votou a favor. No noso. Curiosamente, creo que votou a favor incluso do Partido Popular para a aprobación inicial. Que o PSOE fomos o único que votamos en contra. Vale. Bueno, ese é o posicionamento político que cada partido ten. E despois me falaba vostede das miñas intervencións. A mí, mire, se algo aprendín en estes anos de político é que a política son momentos, situacións. E o momento de hoxe respecto ao pexón nada ten que ver co 2014, nin no 2015. Nada ten que ver. Entonces, eu sinceramente lamento que o Partido Popular, que si votou a favor no maio de 2023, e o BNG hoxe váyanse a abster, porque votar como un no. Confiaba que aquí os 17 votáramos a favor dun documento que parece ser, todos coincidimos, que é necesario, pero que despois non votamos, non? Vale, non sei como se equilibra eso, como se responde a eso. É necesario pexón, pero voto no. Bueno, e despois, vamos a falar do Gran Hotel? Claro que sí. O acabou de decir o señor Otero de Esquerda Unida. Non aparece no catálogo de patrimonio da Xunta de Galicia protegido o Gran Hotel da Toxa. Por certo, parece que a única cuestión negativa que eu vexo estes días é o Gran Hotel da Toxa. Iso quere decir que o resto do pexón non está tan mal. O Gran Hotel da Toxa, se fora por patrimonio, non estaba nin catalogado. E fomos nós, nunha reunión os técnicos, máis eu, os que lle dixemos que como mínimo tiña que ter unha protección ambiental. Porque para nós é un edificio, un inmoble que ten un valor. Por certo, tamén, teño que dicilo, os que agora falan, onde estaban cando se fixeron as grandes cambios do Gran Hotel que fixeron que se perdera o seu gran valor patrimonial? Porque do hotel de principios do século pasado ao de hoxe, pouco queda. Pero queda protegido totalmente a estrutura, queda protegida as bóvedas da parte de arriba, queda protegida toda a ferraxería, queda protegida as balaustradas, queda protegido os xardíns. Que quedaría? Bueno, un comedor que hasta estes días salía algo na prensa que xa non ten nada que ver co original, e as escadas, que incluso podemos pedirlle a patrimonio ou poderíamos solicitar nunha nova ocasión que esas escadas tamén queden protegidas. Pero o resto do hotel, o balneario do Gran Hotel da Toxa, non sei se vostedes o visitaron últimamente. Nada ten que ver co que había ali. Nada ten que ver. Entonces, por certo, protegido ambientalmente. A cambio, o balneario antigo, que había unha solicitud, e de feito estaba recollido no Plan Especial da Toxa, debaixo máis 4 plantas, patrimonio si que veu e dixo, non, balneario da Toxa ten que quedar como está, ni un centímetro máis de altura,
A igrexa de San Caralampio exactamente igual. De tal xeito que aí sí que Patrimonio mostrou un gran interese por protexer eses dous bens. Pero o Gran Hotel da Toxa, o acaban de dicir, é que non está nin ese catálogo. E nós pedimos que, como mínimo ambiental, a partir de aí se está tramitando pola Asociación Gulías a declaración de Vic. O Gallá, digo yo así de claro, o Gallá que yo declare en Vic. Sospeito que non vai a ser, porque se non está protegido patrimonialmente a día de hoxe baixo ningún concepto, que o declare en Vic me parece que tamén vai ser casi tarefa imposible. Pero o Gallá, ningún problema ao respecto. Pero que sí quero deixar claro é que foi a petición deste alcalde na reunión con Patrimonio que se declarara como mínimo ambiental, porque a idea era cero. Non está nos catálogos, plan básico autonómico, etc. Non aparece como catalogado patrimonialmente o Gran Hotel da Toxa. Eu creo que durante outros anos e décadas se perderon grandes oportunidades con o Gran Hotel da Toxa nas reformas que se fixeron. E, lamentablemente, da idea original, da construción original do Gran Hotel ao día de hoxe, pois moi pouco queda. De aí que Patrimonio nos diga e que prácticamente non quedan elementos patrimoniais que catalogar. Pero, por certo, como dixeron os técnicos, aínda que ti fixeras unha protección estrutural e, por exemplo, as escadas principales quedaran protegidas, un informe da propiedade dicindo que esas escadas corren peligro de ruína e están en mal estado, e Patrimonio autorizache a sacalas incluso estuveran protegidas estruturalmente, de tal xeito que, ao menos, agora calquera actuación que se quera facer no Gran Hotel da Toxa vai a ter que pasar por Patrimonio, e Patrimonio poderá pedir máis ou menos. Bueno, pois aí está o tema. De tal xeito que esta é a proposta e nós vamos a seguir traballando co pexón desde o convencemento que o pexón que hoxe traemos ao pleno foi o pexón que nos pideu os veciños e as veciñas do Grove. E co convencemento, ademais, de que as xentes do Grove, os promotores propietarios do Grove, coñecen a documentación que hoxe traemos a pleno. Perfectamente. E que haxa cambios, porque Patrimonio non o require, non significa que o plano cambie, o que significa que ahora aí hai un elemento que se vai protexer. Vale, bien. Ante eso, que pode facer o Concello do Grove? Nada. Por qué? Porque xa levamos anos negociando con Patrimonio e, ao final, como acadamos o informe favorable agora? É así. É o que lle dicía antes, a liña de costas. Que pode facer o Concello do Grove coa liña de costas? Nada. Todo iso delimita o que se ten que ordenar a través do pexón. É igual que o suelo rústico. O suelo rústico, o Concello do Grove nada ten que decir, porque é a comunidade autónoma que nos xestiona, non é o Concello, non é causa do pexón o suelo rústico. Por lo tanto, o que se establece no suelo rústico, que vamos a decir si nós non temos aí competencia? Esas son cuestións que nos veñen impostas, e si nos non la impoñen outros informes sectoriales e outros organismos, en este caso Patrimonio, si nos impuxeron cousas que nós políticamente non estamos de acordo, pero temos que aceptar. Por qué? Porque senón non é informe favorable e, polo tanto, non se aproba o pexón. Pois, ok. Entonces aí o veciño podrá vir, podrá estar cabreado seguramente. Parece que non lle gusta o que eu estou dicindo, que se cansa, non? Pero a cuestión é ao veciño que teña un elemento patrimonial catalogado na súa propiedade e lle vai a gustar? Non. Que pode facer? Sempre lle queda o recurso de un contencioso administrativo, por suposto. Oye, e calquera pode facer con este documento do pexón. E falo dun contencioso administrativo contra unha decisión de Patrimonio, non do Concello do Grove, de Patrimonio. E, por tanto, podrá reclamar, claro, podrá ir aí, pero nós que facemos? Pois nada, é o que nos obliga Patrimonio. E en eso estamos. Entonces, o dito, non comparto aquí os argumentos que se están dando en ese sentido, para nada, porque, claro, se analizan as cuestións desde hoxe, 2025, pero que uns temos traxectoria no ámbito do pexón, constatable, que calquera pode revisar, porque gracias que temos hemerotecas, temos redes, e como vostede dicía, temos youtubes, temos vídeos, todos. O traballo que nos fixemos. Buscarei por curiosidade, hoxe non, que non me apetece moito, pero mellor mañán
BNG o Grove Pexón, charlas. A ver cantas hai. Cos veciños. Cantas. As nosas están aí, E dígolle, e non sei se vostede acudeu algunha, xuntanzas de 3 horas, con micros abertos e con intercambio de pareceres e de opinións. Por iso lle digo que estou moi tranquilo do traballo feito. Nós sí que temos unha trayectoria e un bagaxe respecto ao Pexón. Outros creo que non poden decir o mismo. Por iso estou convencido e a mostra clara é o que lle estou dicindo. En outra ocasión, este pleno de hoxe e as rúas estarían cheas de xente protestando. E hoxe non, porque a xente está tranquila e convencida. Que o BNG non lle guste, é outra cuestión. Pero como lle vemos que este Pexón non lle gusta, por iso van a absterse, van a votar igual que non, pois, bueno, claro, non apoian este documento. Non apoian este documento, bueno, pois alá o BNG e as súas explicacións. Nós sí que creo que estamos coa maioría da xente do Grove, coa grande maioría da xente do Grove respecto ao Pexón e ao urbanismo. E por iso vamos a proceder á súa votación e a súa aprobación tal como acaba de anunciar Esquerda Unida. A partir de aí abrimos unha ronda de intervención, se alguén quere algo dicir, lles pido moita brevedade. Lles pido, por favor, moita brevedade se queren intervir agora. Vamos a intentar reducir o máximo posible, porque creo que o tema está bastante debatido. Eu tuve unha intervención medio longa, pero máis ou menos ao mesmo tempo que usou o voceiro do BNG. Entonces, abrimos unha segunda ronda moi brevemente e a partir de aí, que non sei de que se ríe, que estou aquí controlando o tempo, pero bueno, parece que todo lle fai gracia hoxe. Menos que o Pexón se vai a aprobar, que eso sí que non lle fai ninguna gracia. Entonces, abrimos un turno de intervención, se pido, por favor, brevedade. Alguén pide palabra? Señor Noia. Home, teño que pedir, non me queda outro remedio máis que pedila, non? Porque cargou as cintas sobre min, pareceme ben, será porque o que decía non estaba tan errado. Vostede parte dunha base bastante, que non sei como decirle, usei unha palabra esquizofrénica antes e non quería volver a repetila. Pero é que non entendeu nada, non entende nada do que se lle quere decir. Non é que nos entendemos, e a nosa abstención vai únicamente porque, por un lado, entendemos que é necesario un Pexón, pero, por outro lado, entendemos que ten que ser un Pexón claro e transparente. E iso non o é. Iso deixou de cumprido desde o ano 2021. Vale? A partir de aí deixou, desde a 19, me parece que foi a... Sí, desde que vostedes tuveron a maioría absoluta. Aí hubo unha parada. Porque antes, previamente, sí é certo que vostedes fixeron charlas. Home, xa me gustaría a mí dispoñer de 8 horas diarias ou que o concelleiro daquela, o noso portavoz, Eladio ou David, puderan ter o tempo que vostede tiña. Vostede traballaba nesto. Vostede estaba aquí. A ver, non nos pode pedir... Sí, no 2019 sí. E no 2015 tamén, e no 2016 tamén, e no 2017 tamén, e no 2018 tamén. Ustedes traballaban nesto. No, a ver, usted usaba, é máis, voulle dicir máis, usted usaba tempo de traballo da alcaldía para facer mítins do PSOE co rollo do Pexón. Se nos poñemos en ese plan, eu tamén podo dicir así. A ver, se nos poñemos un plan extremo, non radical, extremo, tamén lle podo dicir así. E además, bueno, o mellor era o que acontecía. Entón non me veña por aí. Señor secretario, disculpe, o que está na página web é o actual Pexón? É o Pexón que se aproba hoxe o que está na página web? Non, é a do 2021, non. É a do 2021. Entonces, por que nos está dicindo de que hai transparencia? Se nós o único que estamos dicindo é enseña Pexón á xente, colgue na web antes. Se fai eso, simplemente colgar unha web antes, pois por lo menos poderemos pensar en que as cousas poderían ser de outra maneira. Ao mellor nós incluso lle votaríamos a favor, non o sei. Reuniríamos en asamblea e diríamos agora a xente xa sabe cal é o Pexón do 2023 e pediríamos un paso máis alá, alegacións ou non alegacións, pero que a xente o vexa. Coño, algo. É o que estábamos pedindo que fixéramos o resto da oposición. Porque cando tiña maioría absoluta non o fixo. Claro,
Non o fixo, nin siquiera nos tuvo a nos ningunha reunión, que eu sepa, a non ser que David me engañara o Eladio, en ningún momento hubo unha reunión sobre este tema coa oposición, ou houboa? Houboa, porque que se houbera, pois ao mellor ainda, pois hubo unha reunión do Pexón, pois 2 veces ao ano, unha vez ao ano, non hubo ningunha coa oposición. E vostede fala, que traballo fixeron vostedes? Coño, que non cobramos por eso. Quen cobra por iso é vostede, non nós. A ver, ou quere que lle fajamos nós o seu traballo? Non, home, tampouco é así. Tampouco é así, un pouquiño de por favor, como decían naquele chiste, daquele mal chiste. Usted sabe o que vai a provocar isto? Ao final, se non se fai unha exposición, pois ao mellor a xente non se moverá, ou dirá, bueno, hasta aquí chegou, estou farta, para que me vou a mover, porque xa me movín, e resulta que movíme, agora os que se moveron antes non se moven, etc. Sabe o que pode pasar? Que vayan alegacións por vía legal. Que as alegacións sean por vía legal, eso pode pasar. Claro, despois, por vía legal, xa non é o mismo que as alegacións normais. Costa cartos, o Concello pode gastar cartos, en fin. As cousas poden ser diferentes. E nós o que pretendemos é facilitarlle a vida á xente, á cidadanía en sí. E a forma de facilitarlle é simplemente con que miren o Pexón. Non lle chame exposición pública, borre de exposición pública, chámelle mostre o Pexón, unha mostra, colge na web, simplemente. Que despois sí que o baixaremos e lle diremos, coljo, antes de aprobalo, claro, porque despois de aprobado, claro, é unha coacción, acórdese, coacción, coartar, vale? Non vamos a pasar por eso, en ningún momento, en ningún momento. A nosa abstención, dixemos que era crítica, porque non nos parece o mellor Pexón po Grove, eu creo que podemos mellorar, e podemoslo mellorar coa colaboración da xente. E se se aprobaron 3.800 alegacións, se sumaron ao plano que había, cal é o problema? Cal é o problema? Moi probablemente, como todo o mundo está contento con este Pexón, como non hai movilización social ninguna, moi probablemente que pode haber 100 alegacións, 50. Pois ao mellor axúdanos a fazer un mellor Pexón. Poñamos por caso, o camiño que comentaba de Rosalía de Castro, da Telefónica para arriba, pois hai unha carretera que atravesa a un señor unha propiedade. Bueno, pois ao mellor, ese señor alega, pónselle a cousa do dereito, en vez de do revés, ou non, ou explícaselle, isto non pode ser, porque a lei do non non o permite, ou calquera outra cousa. Dáselle unha explicación, xa está. Non se pide nada máis. Aquí non se está falando de tumbar o Pexón, que a mellor vostede toma por aí. Eu non estou tomando por aí. Se quixera tumbar o Pexón, votaríamos en contra. Porque xa fixemos, claro que xa fixemos. Como fixeron vostedes no 81, no 2005. Claro que sí. E no 2014 tamén. A ver. Que pasa? Que nós somos os malos e ustedes son os bons? Nós somos os do non e vostedes non son os do non? Home, un poquinho de por favor tamén. É que sempre está co mesmo discurso. E o problema do seu discurso, e perdone que eu dije que o repite, repetitivo, e xa está, e todo é repetitivo. Di unha cousa, agárrase a iso e veña, bum. Home, cambie un pouquiño, amplíe un pouquiño o horizonte. Eu intento, de verdad. E ten razón, seguramente sabe usted 3 veces máis do Pexón que a min. É a súa obligación tamén, neste caso. É a súa obligación, non é a miña. Eu non sei, seguramente, nin a terceira parte, pero eu defendo unha posición con isto. É unha posición clara e diáfana. E, ademais, moi ben defendible, claro que sí. E non é a miña, personalmente, que tamén neste caso. É de unha agrupación que por este pueblo fixo moito. Moitos componentes que pasaron por aquí desa agrupación. Fixo moito ben. Vale? Como da súa tamén habían de pasar, que tamén fixeron ben. Ou como a da Esquerda Unida, que chegou a gobernar. Vale? Entonces, un pouquiño simplemente de respeto. Aquí estamos falando de un dilema político, porque vostede sábeo, o Pexón, además digo sempre, o Pexón é un documento político, é o que estamos falando de política. E de que forma levamos un Pexón adiante. É curioso que, insisto,
Sí, do PP tamén, Jaime. É curioso, insisto, en que desvíe sempre a trayectoria, non acaba de coller o fundamento do que nós estamos falando. Desvío cara a súa necesitamos pexón sí ou sí, patapá, claro que necesitamos pexón sí ou sí, e isto estamos de acordo. Creo que eu acabín con un pexón sí, pero non así. Creo que rematín a miña función con eso. A miña alegación con eso. O meu discurso con eso. Dito isto, podría decir 20 cousas. Fala de paz social, eu falín de anestesia social máis ben. A xente está un pouco cansada do pexón e usted aproveita para facer un pouquiño o que tal. O apoio do Partido Socialista baixou neste pobo desde 2019 hasta 2023 bastante, Usted tuvo a maioría absoluta máis grande deste pueblo, que nunca hubo neste pobo, nunca. Estuvo a 12 votos de ter 7, e nós 3. A 12 votos, E nós 7, vos 7, e nós 3. E xa está. E a min pareceme moi ben, cada votante do Partido Socialista votou en consecuencia, cada votante do BNG votou en consecuencia. A lei DON ten estas particularidades, e así é. Aquí estamos representativos, non me queixo. Vale? Tamén creemos que isto non vai a pensar que lle vai a traer unhas boas vísperas. Por un lado, decían por aí que, é igual, son cousas xa máis pequenas, non quero tampouco entrar en moito máis debate, porque poderíanos dar aquí a 1 da mañán. Nós tamén tivemos nun local que tiñamos na Avenida de Portugal, tivemos exposto o pexón daquela, sí. Sí, tamén traballamos neso. Tiñámoslo aberto, o señor Eladio, David, atendían a xente cando a xente non tiñamos 2.000 e pico personas. Certamente, nós somos máis humildes, pero a xente que pasaba por ali tamén, a xente tamén pasou por ali. Tuvemos o local aberto. Non é certo de que ustedes se dedicaron a traballar nada máis que ustedes e só ustedes. Non é certo. E cando fixeron as charlas, fixeronlas cando estaban no goberno e podían. Porque é así. E tuveron as charlas antes, certo? E nós tamén fixemos as nosas. Máis numerosas ou menos numerosas. Eu non fun ás súas. Eu fun ás do Bloque Nacionalista Galego. As súas non fun. Entonces, poña a cousa un poquinho con sentido, fale con, por lo menos con ecuanimidade nas súas cousas, porque o que dixen aquí creo que estaba evidentemente todo contrastado, e usted solta cousas, pois como podo soltar eu agora de decir ese cuadro que teño aí diante, pois é azul e a erva verde. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Leiva. Gracias por concederme a palabra. Espera. Esto... Hai cousas que non me contestou. Aí ahora. Hai cousas que non me contestou, quedarán aí nun limbo, pero, sigue sin contestar por que non se vai a aprobar esta vez, ou vai vir de volta. Está anunciando que vai vir de volta por experiencia, non? Nos dixo que por experiencia vai ir á Xunta e vai a volver de volta, e vai ir á Xunta e vai a volver de volta, porque, parece ser que o normal é seguir facendo as cousas mal, por iso vai a vir de volta. Parece que non ten curiosidade por que vai a vir de volta esta vez. Usted non me sabe decir por que vai a vir de volta, pero voulle dicir eu. Vai a vir de volta porque vostedes, ou o seu jurídico, no informe que rubrica o señor secretario, di que unha vez aprobado provisionalmente o documento habrá de remitir o expediente completo para que, por parte da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructura da Xunta de Galicia, previa solicitud de informe da Dirección Xeral de Costas e do Mar, pois mire, señor Cacabelos, vai a vir de volta porque non é a Consellería a que ten que pedir ese informe a Costas, vai a ser que ser o Consello, sí. E se non, chame mañán por teléfono
chame ao alcalde de Rianxo e vai decir por que o pexón foi de volta por este motivo. Vale? Entonces, antes de enviálo á Consellería, envío a edición de Costas e que lle veña co informe favorable, porque xa lle anticipo que vai a vir de volta. Entón, non é por orgullo, digo yo, que daríamos un paso máis, xa que vostede xa sabe que vai a vir de volta por outras razóns, eu xa lle estou dicindo unha moi concreta. Entonces, rógolle que teña en consideración isto, co consulte, e chame mañá, como lle digo, por poñer un exemplo ao alcalde de Rianxo. A min, a verdade que me chama a atención un pouco que diga que a forma de testar si un pexón, si a xente está de acordo nun con pexón, é que non haxa aquí, que non este repleto isto de xente, e que non haya abaixo a xente facendo follón. Claro, como vai a facer follón se non saben os cambios que hai tan importantes que se produciron. Sea porque nos dixo a Xunta ou por as distintas consellerías, por os distintos departamentos, pero non sei que pasará a partir de mañá, porque yo digo, aleluya, que acaba de decir que ahora sí que vai a colgar toda a información, toda esa información que tíamos os concelleiros van a ter a cidadanía. Entonces, non sei que pasará a partir de mañá, que vostedes van a colgar toda a información e a xente vai acceder á página web e vai empezar a ver o que pasa coas súas propiedades e como lle pode afectar eses cambios. Claro, usted fala de que o pexón está fetén, está perfecto, xa lle dixen que nós non vamos a ser quen de poñer palos nas rodas na aprobación do pexón, pero ten que entender, señor Cacabelos, que non podemos bendecir esta forma de proceder, non podemos santificar toda esta forma de operar deixando ao marxen aos cidadáns e sin deixar de criticar todo ese traballo mal feito que vostedes, por falta de atención, por falta de seguimento, por falta de traballo conxunto co equipo redactor, non se deron conta con cousas tan aberrantes ou tan kafkianas como que, por exemplo, Adro Bello aparezca en Moreiras, que lle chame, son minucias, que Luis Antonio Mestre lle chame en Rúa Mestre, que aparezcan hórreos ou piornos que non existen, etc. Eso é porque vostedes non estaban, ou vostede non se reúne habitualmente o equipo de redactor. É a única explicación que teño, é que non hai un seguimiento, porque máis que vostedes, ou máis que nós, nadie pode conocer o territorio, o noso territorio. E, ao fin e ao cabo, o equipo redactor tuvose que informar, efectivamente, pero estas pequenas cousas, inda que son pequenas, unha a unha, entorpecen, e despois nos chama a atención a Xunta de Galicia, e temos que volver a enviar o documento, e, como vostede di, volver a outra aprobación provisional, co cal lle pediría un pouco máis de dilixencia e máis atención. E, bueno, o que lle estaba dicindo, felicítolle porque agora vai a colgar todo, pero xa lle digo, non é certo que estuvo colgando toda a información, como dixo antes. Todos os informes que eu lle decía, informes da Xunta que viñan, todas as correccións que pedía a Xunta, todo eso tiña que estar na web para que estuvera viva a información e a xente tuvera a acceder con un clic. Pero non, vostedes todo este tempo non actualizaron. Eu recordaba unha tras outra vez, tanto nos plemos, como tamén nas reunións que tuvemos como unha especie de comisión de urbanismo. En comisión, porque usted fala de xuntanzas en plural, a verdad, xuntanzas, eu conto un par delas, un par de xuntanzas para falar do pexón, e unha sola que eu vivín cos técnicos, e aparte, sin ni siquiera o xurídico do equipo redactor, que seguramente vostede nin sabe o nome, o xurídico pertenecente ao equipo multidisciplinar que forma parte do equipo redactor, que é moita xente, non? Como vostede sabe, geógrafos, sociólogos, economistas, e todo eso, pero, bueno, usted trae a un jurídico que ten de man, e pareceme ben, con todo respeto para él, que non poño en duda os seus coñecementos, pero seguramente non sabe nin o nombre do xurídico que pertence ao equipo redactor, que, sinceramente, o botín de menos. E despois outra cousa, di vostede que o pexón vais a aprobar, xa lle digo,
queda patente que vostede non é amigo da participación ciudadana, xa o demostra en cada pleno que recordo o do reglamento, e despois a forma de operar xa se ve cal é. Usted presume de que este novo pexón nace daquel outro que estaba cheo de peris e de suelos urbanizables, etc. Claro, ao eliminarse esas cousas, que queda cando vostede quere obter unha dotación pública como nas Monxas? Que queda? E non contemplarlo no planeamento, que queda? Chegar al puro estilo bolivariano e expropiase, como está pasando coa casa de Beni. E vostede vai a facer así porque non ten a planificación, nin ten a previsión, de cara ao futuro como está demostrando, das necesidades que van surdindo para este pobo. Sinceramente, a min me preocupa que tanto vostede, incluso certa parte da oposición, falen continuamente de que é un documento político, cando é fundamentalmente unha norma. O planeamento urbanístico é, primeiramente, antes que nada, é unha norma, porque se falan continuamente, se beben de política, e vostede nos recorda cada 2x3 que isto é política, e solo política, vaise perder a perspectiva de que estamos aprobando unha norma fundamental, que é unha norma xurídica. Un pexón é unha norma, e que hai que ser moi escrupulosos a hora de aprobala. E por eso, as nosas críticas ao forma de proceder de aprobar un documento que é unha norma xurídica. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Simplemente vou facer unhas apreciacións. Señor Noia, centreime moito na miña intervención en vostede precisamente para intentar corrixir a cantidade de erros que no seu intervención fixo e trasladou. E trasladeille que non estou nada de acordo co que aquí acaba de falar hoxe o BNG, que, como ben acaba de dicir vostede, fala en nombre do BNG, pero que é vostede pura contradicción. Primeiro me acusa de que fixemos mítins políticos desde que chegamos ao goberno no ano 2015 co Pexón, mítins políticos, pero despois di que, claro, que eu cobro por eso, e ese é o meu traballo. Falar cos veciños. En que quedamos? Os mítines políticos é o traballo do alcalde facer esas xuntanzas. Pero dixo algo máis grave aínda, é a miña obrigación como alcalde, pero non é a súa. E está aquí recollido e grabado. Que un político do Grove que vai a votar hoxe un Pexón diga que non é a súa responsabilidade coñecelo en profundidade é grave. Porque quere dicir que vostede vai votar algo que non coñece. Gravísimo. Pero bueno, está moi ben. É a decisión que toma, en este caso, o voceiro do BNG. E, por sorte, está aí recollido esta cuestión. Si urbanísticamente o documento que está volcado na web é o que vamos a aprobar hoxe. Eu dixe na miña primeira intervención e repito-yo. Urbanísticamente, que é o que lle interesa aos veciños e veciñas, é o mesmo documento, os mesmos planos. Por iso sei que a partir de mañán a xente non vai a vir a queixarse. Por que? Porque é o mesmo. Estou convencido de que non vai xerar esa polémica. Que cambia? Que hai propiedades inmobles que antes non estaban catalogados e ahora sí, pero urbanísticamente non cambia. Non cambia. Por iso lle digo que si o documento que conoce a xente é este. A partir de aí, señor Leiva, bueno, aí podíamos discutir xurídicamente, porque a lei di que será o órgano que aproba definitivamente o que pida ese informe a costas. Que pasa? Lea ben. Que pasa? No, claro, o órgano competente, quen aproba definitivamente o Pexón? No, Pablo, señor Leiva, por favor. Quen aproba definitivamente o Pexón? Vale, espero que lle vou contestar, home, non se altere. A pregunta é, e aquí o dixo o señor secretario no seu informe, será a Dirección Xeral de Urbanismo a organismo competente para aprobación definitiva do Pexón. O Pexón non aproba o pleno definitivamente, o aproba a Xunta. Por lo tanto, o organismo competente para aprobar definitivamente o Pexón é a Xunta. Ahora ben, e aí llevou,
Que sabemos que temos que pedir xa mañá un informe de costas, nós sí. Por qué? Porque non é un trámite que faga a Xunta, cando debería. Pero xa o sabemos. Sí. Para su tranquilidade. Agora, tanto BNG como Partido Popular, o que me sorprende é que non vin unha sola proposta de por que poden estar en contra do documento. Falan da posible exposición, falan de tal, pero, no, esperen, falan. A proposta dos diferentes planos están de acordo ou en desacordo? Non escoitei nada. A proposta dos núcleos rurales están en acordo ou desacordo? Non escoitei nada. As infraestructuras e dotacións están en acordo ou en desacordo? Non escoitei nada. Por lo tanto, falan un pouco da forma, da transparencia, da claridade, porque este goberno, concretamente o señor alcalde, é un dictador. Básicamente están dicindo eso. Ahora ben, do Pexón, en 2 horas e media que levamos de intervención, non escoitei nada. Por lo tanto, vexo que o BNG non, pero vostedes teñen dudas, están a tempo, de verdad, reflexionen, voten a favor, Partido Popular, voten a favor porque sei que no fundo, están de acordo co Pexón, pero, polo tanto, están a tempo antes de levantar a man, ainda que lles quedan uns segundos porque xa remato. En definitiva, eu quero agradecer o apoio de Esquerda Unida, que gracias a ese apoio, cos 8 concelleiros e concelleiras do PSOE e os 3 concelleiros e a concelleira de Esquerda Unida, este PSOE vai acadar a maioría absoluta, seguimos traballando para o PSOE e seguimos marcándonos todos o gran obxectivo que algúns temos e outro parece que non, é a aprobación definitiva do PSOE, que é o que nos está a reclamar a veciñanza. Por lo tanto, hoxe, con esta aprobación que agora vamos a someter a votación, o PSOE, a súa aprobación definitiva está máis perto, eu me atrevería incluso a dicir que sí que está máis perto que nunca. E, polo tanto, creo que hoxe a veciñanza do Grove nos vai agradecer que aprobemos este documento. Dito isto, polo tanto, remataron os turnos de intervención. Procedemos á votación de este punto que, como xa dixemos antes, é o PSOE. Votos a favor? 8, 3, 11, abstencións 4 e 2, 6. Queda aprobado por maioría absoluta. Non habendo máis puntos que tratar, xa que un pleno extraordinario, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.